Solidariedade e deporte van da man na andaina organizada polo Club Natural Sport e o Concello de Ribeira en colaboración con moitas asociacións do municipio, que se celebrará o domingo 29 en Corrubedo. O percorrido circular de aproximadamente 10 km é principalmente chan, polo que non entraña demasiada dificultade. Aínda así hai distancias máis curtas para quen desexe rematar antes a proba, que finalizará cunha paella solidaria. Queremos recordar que non só vai ser un acto solidario con esta andaina, senón tamén temos que valorar o noso medio ambiente, paisaxe, solidarizarnos con todo este medio natural. E con este recorrido que faremos por Corrubedo, unha circular de uns 8 ou 10 km, valoraremos e respetaremos con nosos valores todo este entorno que temos tan maravilloso. Un terreno bastante chan, a non ser aquí ao principio que se bordea o Monte Facho, e isto nos permite que, situándonos aquí en Teira, pois poden vir xente que non está acostumbrada a andar, porque no kilómetro 2,5 estamos a menos de 500 metros de aquí de Teira, co cal se podría facer solo 3 kilómetros. Un pouquinho máis adiante, no kilómetro 3,5, temos outro novo ramal que nos achegaría a Teira, que sería facer unha ruta de 4 kilómetros, e a partir de aí, sí, xa nos dirixiríamos hasta o faro de Corrubedo e continuaríamos por o ahora xa bastante transitado camiño da orixen. A primeira en saír será a ruta ecuestre, seguida da proba canina e posteriormente a andaina, cun intervalo de 15 minutos entre cada unha. A etapa esta constará de unha ruta ecuestre, primeira ruta ecuestre desde Teira, ruta canina e unha ruta de unha andaina, na cal saliremos en diferentes horarios para non molestarnos ou interrumpirnos os cabalos, cos cans e coa xente que vai a pé. O prezo da inscripción, que xa se pode realizar a través da web de Gadi Timing, é de 5 euros. Todos os fondos recadados irán destinados a 2 asociacións animalistas do municipio. Todo o que se recade vai estar destinado para as 2 asociacións, tanto Callejeros Barbanza, que se dedica ao cuidado dos gatos urbanos, como Safe and Angel, que leva a perrera municipal, e que sí que realmente é unha causa loable e resaltable, porque sí necesitan medios, sí necesitan alimentos, e sí queremos colaborar desde todo este mare magnum de asociacións para poder botarlles un cabo. Polo momento xa hai máis de 60 participantes inscritos nas 3 modalidades.